de encontro e que non sexa o noso organismo encargado da xestión o que queira botar abaixo, digamos, estas bonificacións. Ben, parece ser que nos está escoitando a retransmisión a través da canle de YouTube. Vale, cuestións de directo. Gracias, Pablo e Álex. Pedir disculpas durante a intervención a Lucía e tamén ao público, porque o público aquí e nas súas casas, porque a retransmisión faltaba, había problemas co son. Unha vez solucionado, continuamos entón co pleno. Partido Popular. Ben, boa noite de novo. Se presentaron, como decía a conselleira de área, se presentaron dúas alegacións a esta. Algo da acople e non se escoita ben. Se podes, por favor, separar un pouquiño o micro para ver que pasa. Ahora parece que non hai eco. Hai eco, Pablo? Pois sí, hai eco. A ver, sí, aquí. Boas noites. Empezo. Si, reiniciamos o tempo de novo. Debe ser que víspera de Noiteboa e os elfos están por aí actuando. Reiniciamos o tempo e Joaquín, compañeiro do Partido Popular. Un segundo aquí é moi importante, dado o limitado que estamos. Ben, pois como dicía antes, se presentaron dúas alegacións a este procedimento, un sobre a baixada do tipo do 0,50 ao 0,40 e outro sobre a aplicación de bonificación do 90% sobre determinadas parcelas. Paro. Bueno, o tempo tamén. Respecto do tipo, estas reclamacións o que dicen en síntesis, xa nos gustaría nos ampliar máis o que dicen as reclamacións, pero o tempo é o que é. Entón, esta reclamación do tipo plantease a retirada da proposta da baixada do tipo, simplificado, o chamado catastrazo, senón tamén que no período 2010-2020 os valores catastrais do Concello se incrementaron un 33,5%. Gracias en parte, hai que recordar, ao anterior alcalde, Marcos Besada, e gracias en parte tamén á anterior alcaldesa, María Dolores Castiñeira. A cuota do IBI subiu en 10 anos, período 2010-2020, un 42%. Un 42% a todo o Concello, tanto ao casco urbano como aos núcleos rurais, as parroquias. Por lo tanto, cando se planteou esta rebaixa, pois se tuvo en conta o incremento deste 42% para todo o Concello. É dicir, con esta rebaixa de 20 puntos, pois queda o incremento en un 22%, que creo que máis ou menos é razonable. Respecto das bonificacións de aplicación do 90%, coincidimos plenamente co solicitado por nestas dúas reclamacións, non tanto no que é a argumentación da reclamación, pero sí no que solicita, que é a aplicación de oficio. A aplicación de oficio que nós, cando foi a aprobación inicial o 30 de setembro, o plantexamos tamén vía emenda e foi rechazado polo Goberno e pola alcaldesa.
Goberno e a alcaldesa que optan por que os veciños veñan a rogar, porque iso trata, rogar ano tras ano a este Concello a aplicación desas bonificacións. E será a alcaldesa e o Goberno quen emitan o informe correspondiente para remitir oral. Por lo tanto, isto é alucinante. Alucinante o que se aquí plantea que ahora diremos a continuación. O Goberno municipal ten todos os datos, todos, para poder aplicar esa bonificación de oficio. Todos. Sin embargo, como acabo de decir, pois, prefieren que os veciños veñan en peregrinación ano tras ano a rogar esta aplicación da bonificación. O último que nos acaba de sacar a señora alcaldesa da chistera e do Goberno, modificación do texto aprobado inicialmente. Modificación ou ampliación, máis ben sería ampliación. Verán, o día 15 deste mes, o Goberno, a alcaldesa, firma unha providencia donde se amplía, se modifica o texto aprobado inicialmente. Modificación, ampliación, que non tuvo o seu período de exposición pública. Presentada incluso a maiores fora de plazo. Presentada fora de plazo. En que consiste esta modificación, ampliación que nos trae a alcaldesa a este pleno? Pois consiste en ampliar o plazo para solicitar as bonificacións neste primer período de aplicacións, vale a redundancia, hasta o 1 de marzo. E o máis grave, e vou a ler textual, porque aquí as comas tamén son importantes. Entón, vou a ler textual, este é o texto que se aprobou, que está certificado pola señora secretaria municipal, que se aprobou o 30 de setembro. A aplicación desta bonificación levarase a cabo polo organismo encargado da recaudación oral a petición do titular do inmoble e será revisada anualmente antes do 1 de xaneiro do exercicio no que deba surtir efecto. Este é o que está exposto á exposición pública hasta o día 13, que foi cando acabou a exposición pública. Proposta, modificación, ampliación que nos trae ahora a alcaldesa. A aplicación desta bonificación levarase a cabo polo organismo encargado da recaudación a petición do titular do inmoble, hasta aquí todo correcto, previo informe do Concello. Esta é unha coletiña, un engadido. Previo informe do Concello. Isto non estuvo a exposición pública. E será solicitada anualmente antes do 1 de xaneiro do exercicio no que deba surtir efecto. Excepcionalmente, no primeiro ano de aplicación, o plazo de solicitude amplíase ata o 1 de marzo, que foi o que dicen antes. O sesa, como se dice coloquialmente, hai que pasar polo aro. Hai que pasar polo aro do Goberno. Parece máis ben que estamos en época feudal e non no siglo XXI. E diríxome aos veciños que están presentes e os que nos siguen pola calle de YouTube. Fagan ustedes unha pequena reflexión. Si realmente as parcelas que son susceptibles de bonificación están claras, están definidas, porque se sabe cuáles son ahora mismo, a que ven que haxa que remitir informe oral? A que ven ese informe? Isto é moi grave, estamos a decir, é moi grave. E mire, se vamos ao informe conxunto da señora interventora municipal e da señora tesoreira municipal, dice: compre destacar que podría non tratarse dunha auténtica alegación, senón máis ben dun defecto na tramitación inicial que se está a correxir por petición de oral. Compre por de manifesto a necesidade de que as redaccións iniciais do texto normativo dos concellos deberán realizarse de maneira máis completa e correcta posible. Deste xeito, os afectados e interesados contarían co trámite preceptivo de exposición pública e alegacións. No presente caso, os dereitos se ven mermados e afectados e mesmo conculcados pola forma de proceder. Isto é unha indefensión clara e pura. Indefensión clara e pura.
É dicir, tendría que ir todo isto que acabo de dicir a exposición pública e non o foi. Se está omitindo un trámite. E isto é moi grave. Isto é moi grave. Mire, imaginen vostedes que algún veciño acuda a vía contenciosa sobre isto que non foi a exposición pública. Perfectamente se podría declarar o nulo, o acordo nulo. Perfectamente. Que pasaría cas bonificacións concedidas? Pero a responsabilidade deste goberno non para aquí. Que pasaría se a publicación da aprobación definitiva é posterior ao 31 de decembro? Pois, pasaría o seguinte, que os veciños non se podrían aplicar a bonificación para 2022. E se é así, esperemos que non sea así, nos poderían dicir, espero que nos conteste o goberno, na próxima intervención, nos poderían dicir cando poden solicitar os veciños as bonificacións para 2022? Nos poden dicir cando poden presentar reclamacións á coletilla previo informe do Concello? Estou rematando, señora alcalde, me quedan aquí 4 apuntes e xa rematamos, ainda que hai tempo. Outra cousa moi grave que pasou estes días aquí neste Concello. Queríamos saber, espero que nos contesten, de que reciben instruccións o personal que está en registro. Por que non se recolleron por registro as solicitudes de bonificación presentadas por varios veciños tras a finalización da exposición pública? Ben, a pesares das trabas que se impoñen aos veciños, porque estas sí que son trabas, a moi dudosa legalidade desta proposta, repito, a moi dudosa legalidade desta proposta, a nosa posición en aras de minorar a carga impositiva aos veciños, como foi sempre desde o primer momento, a pesares de todo eso, vai ser favorable, porque queremos que se aplique esas bonificacións. Si ben este grupo, cabe recordar que plantexou ampliar as bonificacións. Plantexou que se bonificara tamén con 90% as parcelas que teñen desmonte excesivo. Plantexou que se bonificara tamén un 90% as parcelas que non teñen superficie mínima de acceso á vía pública. Plantexou bonificar un 10%, porque eso sí que o permite a normativa, os núcleos rurais, as parroquias. Dado que todo o mundo sabe que as parroquias e núcleos rurais dispoñen de menor grado de servizos co centro urbano. Propostas todas elas rexeitadas pola alcaldesa e o grupo de goberno. Por lo tanto, insisto, nos vai ser favorable, aínda dudando da legalidade desta proposta que se trae aquí a pleno. O sei que queremos pedir a señora alcaldesa, dado que hai dúas reclamacións, ordenanza a mesma, é certo, pero o que se plantea é modificar 2 artículos da ordenanza, que esas reclamacións queremos que se voten por separado. Nada máis. Ben, en contestación, como traballei persoalmente con Facenda dende urbanismo no tema do IBI, vou utilizar a quenda do PSOE eu mesma e ademais para dar resposta tamén a moitas cousas que o compañeiro do Partido Popular está indicando hacia min persoalmente non, pero como alcaldesa. Primeiro, entendo que non hai problema para votar, non, Berta? Votar por separado as dúas... ou non? Non se pode. Claro, está na mesma proposta. É unha única proposta, co cal temos que votala unha soa vez. É unha única proposta, que son 2 artículos escritos, tamén ordenanza... Ben, a secretaria informa que temos que votala dunha soa vez e votarémola dunha soa vez porque sobre todo porque nos fai advertencia a secretaria. Ben, en canto aos distintos planteamentos que fai o Partido Popular en relación con esta ordenanza,
Ben, eu creo que levamos 16 plenos este ano, deses 16 plenos, unha gran parte delas falouse do IBI, creo que senón en todas as sesións en case, ademais se fixeron 3 plenos extraordinarios para tratar o tema do imposto de bens inmobles. Eu creo que é un tema suficientemente importante para ser tratado moito, pero tamén creo que despois de 3 plenos extraordinarios e despois de ser xa sesen preguntas en rogos ou a través de mocións, tamén tema de debate en todos os plenos, creo que hoxe sería importante quitar este tema adiante e creo que moitos dos puntos xa están debatidos. Non obstante, eu creo que hai algunha cousa que teño que aclarar, sobre todo porque o compañeiro do Partido Popular creo que, por un lado, di que quere apoiar esta proposta que traemos hoxe aquí e que a vai apoiar, e por outra, pois está infundando ou dicindo que ten as súas carencias legais e que pode ser, bueno, poñendo tamén disculpas. Eu creo que todos os que estamos nesta corporación, os 13 membros, concelleiras e concelleiras desta corporación, queremos quitar adiante estas propostas e esta modificación do texto refundido. Claro que traemos un texto refundido. As ordenanzas ou todas as publicacións que estivo habendo nos últimos anos en relación a este imposto no boletín, pois decían cousas que se foron modificando, sobre todo ao longo deste ano, con lo cual temos que ter unha ordenanza clara e publicada e transparente para que a xente poida saber a que xa ten. Información, ademais, que será posta en coñecemento da veciñanza en canto se aprobe neste pleno, se así teñan a ben os compañeiros do Partido Popular. Porque en rexistro non se permitía solicitar as bonificacións do IBI? Pois, entre outras cousas, porque estamos aquí aprobando definitivamente a ordenanza. Non se pode solicitar algo antes de que se aprobe de forma definitiva. Entendo que iso, como concelleiros concelleiras, somos capaces de entendelo. O pleno ten a última palabra, ten que ser a aprobación definitiva e ten que realizarse a publicación para que se poida solicitar. Creo que aí non debería caber ninguna dúbida. O mesmo compañeiro do Partido Popular, el mesmo dice, el nos leu o informe, que a modificación que se fai é porque non la solicita a oral. Nós mantemos unha reunión coa oral, coa directora do oral, o equipo técnico, a concelleira de Facenda e eu como alcaldesa, nesa reunión coa oral para poder aplicar toda a normativa da baixada do tipo impositivo das bonificacións do 90%, da excepción nos recibos menores de 7 euros, pois nos solicitan que ese texto teña iso. O informe non se trata de que o Concello informe a cada petición que nos chegue. O que nos solicitan é que se faga un informe dende o Concello, dende o urbanismo, que se facilitando todas as parcelas que teñan ese coeficiente G e H sen construcción e que estamos bonificando. Non é que este equipo de goberno decida, porque se meta por rexistro a petición, se este sí ou este non con un informe. A oral nos dice que para aplicar esta ordenanza temos que enviar un informe coas parcelas a oral a tempo para que eles poidan aplicar. É unha petición de xestión, co cal eu creo que aí non se está cometendo ningunha ilegalidade e o que estamos tratando de facer é facilitarlle a xestión á veciñanza e unhas bonificacións que, como dicía a compañeira de Facenda, benefician a veciñanza, nunca van en contra de alguén. E despois, o que comentaba tamén, que se fixe unha modificación para incluir a ampliación do prazo. Eu creo que niso tamén deberíamos estar todos de acordo. Sabemos que hoxe é 23 de decembro, sabemos que esta ordenanza se ten que publicar antes do 31 de decembro, e entendo que deberíamos, polo menos, eses 2 meses que negociamos coa oral para que se ampliara o plazo, pois indicalos. Creo que é o mínimo. Despois, o Partido Popular, pois, bueno, ven co de sempre, despois de 16 plenos este ano, en que todas as propostas son deles. Eu explícolle, as propostas faias o goberno, creo que lle explicamos pleno tras pleno, creo que o Concello fixo o seu traballo neste procedimento simplificado,
baixouse o tipo impositivo, reduciuse ao 0,5 ao 0,4, crearonse oficinas de información e volveuse a pôr en marcha cando foi necesario, rebaixaron os recibos hasta 7 euros, ou os que teñen un coste menor de 7 euros se consideran exentos, fixemos as bonificacións do 90%, eu creo que o Concello e este equipo de goberno fixo o traballo o que estaba na súa man para aprobar, para facilitar todo o posible a veciñanza e arreglar ou as situacións insustas que provocaba este procedimento simplificado do IBI, e creo que, que xa anunciaron que iban a apoiar, pero eu, dende logo, volvo a reiterar que creo que isto é responsabilidade de todos, un tema tan importante como é o IBI, e que espero, tal como anuncian, que se aprobe por unanimidade, como se foron aprobando tanto as bonificacións como as exencións, como todo o que se aprobou, que o que estamos facendo agora é algo que xa se debatiu, que é a aprobación definitiva de un texto refundido que recolla con claridade todo o que se foi aprobando, non só este ano, sino nos últimos anos, en canto ao imposto de bens inmóveis. Non teño nada máis que decir. Lucía, compañeira de Facenda. Sí, segunda quenda, a primeira quenda de 10 minutos non quedou recollida no vídeo, non a vou a volver a repetir, pero bueno, si resumir para que quede claro o que vamos a aprobar ou o que se pretende aprobar hoxe aquí, dúas modificacións sobre a ordenanza reguladora do IBI, dúas modificacións que veñen a completar a serie de medidas que anunciamos que íbamos a levar a cabo tras ter coñecemento do procedimento simplificado de valoración colectiva, e que son as medidas de carácter económico e que, no fondo, máis lle importan e lle afectan a veciñanza. Por un lado, a baixada do tipo impositivo, pasando do 0,5 ao 0,4 para fixala no mínimo establecido pola lei, no mínimo permitido pola lei. Por outro lado, bonificacións do 90% para as parcelas que non teñen a superficie mínima de 450 metros. Bonificacións do 90% para as parcelas que non teñen acceso rodado e exención para aqueles recibos de menos de 7 euros. E a maiores, ampliación do prazo de solicitude ata o 1 de marzo. Iso é o que pretendemos aprobar hoxe aquí. Unha batería de medidas económicas con unha repercusión económica importantísima nas arcas deste Concello. Unhas bonificacións que van a dar cabida a máis de 10.000 parcelas, a bonificación máis grande da historia deste Concello. Máis de 10.000 parcelas se poden acoller a estas bonificacións. E vostede se queda con que se lle causa un perxuízo á veciñanza porque se introduce unha definición do artículo e porque se amplía en 2 meses o período para a solicitude. Se o resumen do seu informe é ese, o informe non entra a valorar o contido, senón simplemente o procedimento. A verdade, eu non sei cal é o perxuízo que vostede cree que se lle está causando á veciñanza, con incluir unha definición do texto e con ampliar 2 meses a solicitude. O que estamos facendo con esa inclusión dese texto é intentar salvagardar esta modificación e que, dende a oral, non intenten impugnala. Iso é o que estamos facendo con esta modificación. O mellor o Partido Popular está preocupado porque a quen se lle causa un perxuízo é ao Partido Popular ou a súa credibilidade, que tuveron a ben montar unha oficina, un gabinete de asesoramento á veciñanza. Sí, tuveron a ben montar un gabinete cando nin tiñan a información precisa, nin ya estaban dando correctamente. É posible? Non é que sea posible. É normal que vostedes non souberan que se iba a ampliar en 2 meses o plazo de solicitude. É normal porque foi unha xestión deste goberno coral e vostedes non o sabían. O que non é normal é que vostedes envíen aquí a veciñanza a solicitar unha bonificación que non está aprobada. E iso vostedes sí que o sabían. Vostedes sabían que isto ainda tiña que vir a sesión plenaria e aprobarse. E sí, se un veciño ven e presenta un escrito en rexistro temos a obriga de collerlo, pero tamén temos a obriga de informarlle que esa solicitude non vai ser viable. Esa solicitude é dunha bonificación que non está aprobada. E iso sí que causarlle un perxuízo á veciñanza. Enviálos ao Concello con unha información errónea e ter que volver a vir seguramente despois cando se aprobe e cando entre en vigor.
Sí. En canto que os valores catastrais se incrementan ano a ano, os valores catastrais, xo debatimos moitísimas veces, os valores catastrais se incrementan conforme os porcentaxes de catastro, non é unha subida, é un aumento porcentual igual que sube o PIB, igual que sube a vida en xeral. Eu non vou a usar máis minutos, insisto en que o que se pretende aprobar é unha modificación da ordenanza para incluir unhas medidas de carácter económico importantísimo para a veciñanza e nada máis. Gracias, Lucía. Segunda quenda do Partido Popular. Ten a segunda quenda do Partido Popular para que... Sí. Mire, eu creo que o portavoz o voceiro do Partido Popular sabe de sobra que existe unha concelleira de réxime interior que Lucía, que existe unha concelleira de persoal que Loli Castiñeira e que existe unha alcaldesa que Verónica Tourón. Dito isto, creo que xa lle respostamos ao Partido Popular. Utilice a segunda quenda e se ten algunha pregunta máis, se lle dará resposta. Bueno, entón empezamos por aí porque é máis fresco. Espero que nos den un minuto máis porque isto é largo para contestar todo isto. Mire, o organigrama do Concello que aprobaron ustedes a RPT fai poucos meses, rexistro depende de Secretaría Xeral. Que non nos conste, a Secretaría Xeral non deu instruccións para que se enviaran a eses veciños de volta. E nin deu instruccións para que non se recollera esa documentación. Se esa documentación non está presentada en plazo, como ustedes queran chamarlla, hai que recollela igual. Despois lle mandarán ustedes un requerimento ou que proceda, pero hai que recollela igual. E a Secretaría Municipal non deu esas instruccións. Entonces, aquí os responsables son ustedes, que non é o Partido Popular. Mire, son tantas cousas, me deran un par de minutos máis, xa un cantado. Vale? Hasta o agradezo. Mire, falan ustedes do informe de oral. O informe de oral é este. Este é o informe de oral que dice, que informa para un concello que a exponencia está aprobada entre o 1990 e 1993. Pero que o noso é do ano 87. Pois o informe se refere a un concello. Este non é o noso, Isto non é o noso. O informe o que dice tamén ao final, respecto a ese informe que ustedes han añadido, non dice que emitan ustedes un informe, que fagan unha relación, que é moi distinto a que emitan ustedes un informe. Un matiz é importante. Ustedes poñen na ordenanza e informe. E aquí o que dicen é de relación, nada dice que fagan un informe. Unha relación, señora alcaldesa. Dicen ustedes que presentaron as propostas. Me queren dicir cantas propostas partiron de ustedes? ¿Cuántas? Se me dá tempo, ya relaciono todas que partiron deste grupo. Con convocatorias, solicitud de convocatorias de pleno extraordinario. Mire, se fora por ustedes, en dos estaríamos esperando. 11 de novembro de 2019. Aprobado iniciar o procedimento para rebaixar o IBI do 0,50 ao 0,486. A día de hoxe, ainda está sin convocar ese pleno. Isto era un beneficio por veciños. Se estuéramos ustedes a espera das súas propostas, amañá vamos. 11 de novembro de 2019. En agosto de 2020 presentamos unha moción para retirar eso que se volvera a convocar o pleno para iniciar o procedimento para rebaixa. Ustedes rechazaron esa moción. En agosto de 2020, que curiosidade, foi cando se iniciou o procedimento por catastro. Que curiosidade, É curioso, É curioso. Dicen ustedes que presentaron propostas. Me queren entonces explicar de onde sale 1.800.000 euros que contemplaron no orzamento? Nese 1.800.000
800.000 euros, contemplaban ustedes diferir os atrasos, repartir os atrasos en 3 anos? De verdad que sí. Xa veremos cando sea a liquidación, señor Alejandro. Xa veremos onde salen esas contas que ustedes fixeron. Entón, non me diga usted que teñan propostas pensadas, porque ustedes o primeiro que se fixeron foi 1.800.000 e punto. O acaba de dicir, insinuar a conselleira de área. Mire, cando as persoas viñeron aquí, os vecinos viñeron aquí a presentar a solicitud, primeiro, non hai un modelo específico que ustedes anunciaron que iba a haber. Nin o día 14, nin hoxe. Tiñan a obligación de recoller a documentación, non o fixeron. As solicitudes se presentaron despois de finalizar o plazo da reclamación. Polo que o acordo, tanto, é definitivo. O acordo é definitivo. O acordo a esa fecha, salvo que ustedes comunicaran algo, non comunicaran nada. E este grupo, o día 1 de decembro, entrada de registro 1 de decembro, lle enviou a ustedes un escrito dicindo, o 1 de decembro, que se emita bando informativo, fan moitas fotos, perde tempo en facer fotos, pero un bando informativo como este, non. Bando informativo dando a conocer o seguinte: plazo a partir do cal se pode solicitar a bonificación do 90. Modelo e documentación a presentar. Parcelas susceptibles de aplicar dita bonificación e que se habilitara un punto de información para solicitar as bonificacións. Nin fixeron nin caso, nin bando informativo, menos. Mire, a 14 de diciembre, me poden usted dicir que data oficial teñen os veciños para solicitar a bonificación? Vai acabando a súa quenda. Está supermecanizado ahora isto. Pois mire, era o 31 de decembro, o plazo que tiña. Por tanto, se hai voluntad por este goberno por axudar aos veciños, esa documentación se recolle. Aínda que faltase a publicación do BOP. Se pode considerar igual como solicitud de bonificación. Se pode considerar, salvo que ustedes non teñan interés, que é o que pasa aquí. Mire, o que decía antes, o de informe oral, usted dixo, señora Lucía, que era desfavorable. Eu a palabra desfavorable, nese que lle chaman ustedes informe oral, non aparece por ningún lado. Lino e rectilino, desfavorable, non aparece por ningún lado. Isto, por moito desfavorable que fora, porque non corresponde á Salceda de Caselas. Será outros concellos, non sei cal, pero a Salceda non se refire. Falaba usted da aplicación dos coeficientes. 22 de marzo de 2017, firmado por Marcos David Besada Pérez, solicita aplicación do coeficiente. 8% por 2018, 8% solicitado por 2019, solicitado por señor Marcos Besada. 3% solicitado por señora María Dolores Castiñeira en xulio do 2019, solicitado, que non é que aplique directamente o Ministerio de Popular. Na quenda do Partido Socialista, eu insisto, porque eu creo que, volvo a repetir, 16 plenos dedicados ao imposto de bens inmobles. Non se pode decir que este equipo de goberno non fixo nada en relación co procedimento simplificado do IBI cando se trae hoxe unha batería de medidas para aprobación definitiva. Non vou a repetir o que comentou tamén a concelleira de Facenda, porque creo que levamos 16 plenos repetindo que a exposición da concelleira de Facenda creo que foi moi clara. O que sí me gustaría insistir, porque eu creo que o concelleiro Joaquín leva moitos anos de concelleiro como para saber que unha aprobación definitiva dunha ordenanza non é efectiva hasta que pase unha aprobación plenaria.
Ou vamos a saltarnos agora todos os procedementos que ten este pleno? Unha competencia plenaria aprobouse inicialmente e ten que pasar a aprobación definitiva antes da aplicación. Eu creo que isto de escoitar que sae da aplicación antes de traerlo a definitiva, bueno, eu creo que é o máis inaudito que podemos escoitar neste pleno. Eu creo que xa se debatiu, volvo a insistir, tantas veces o tema do IBI que o compañeiro do Partido Popular xa non ten moito máis que decir que se quita de non sei ben de onde, que xa era operativa ou xa era executiva, xa se podían presentar reclamacións. Claro que vai haber o impreso, claro que se vai informar a veciñanza, que conste, que xa se informou, e xa se informou a través tanto de redes como nos tablóns de anuncios, como na página web, de todas as medidas que se estaban a tomar. Pero este equipo de goberno é serio, non vai a entregar unha solicitude de bonificación antes de aprobar unha ordenanza definitivamente, antes de aprobar cal é o plazo, antes de aprobar todo. É que, de verdade, o Partido Popular cree que está facendo unha oposición construtiva e seria, informando a veciñanza de algo que non está aprobado e que non sabe como se aplica. Eu entendo que queira informar, por suposto, este equipo de goberno somos os primeiros en querer informar. Agora, os procedementos son os que son. E, por favor, non confundamos a veciñanza dicindo que o acordo xa estaba tomado cando non está nin a aprobación definitiva. Que estamos a facer, entón, aquí, neste punto do pleno? Eu deixo iso aí, non vou entrar. Xa creo que todas as medidas quedaron claras, a exposición da concelleira de Facenda foi clarísima. Se quere tomar de novo a palabra, Lucía, teis a última quenda de 3 minutos. Sí, o mellor ni siquiera fan falta os 3 minutos, porque a verdad que, como xa dixo a alcaldesa, 16 plenos neste ano, creo que a excepción de 2 en 14 plenos se debatiu o IBI e creo que están ben claras xa as posturas e as propostas de cada quen. En canto ao informe do oral, como dice que non é un informe de Salceda, é un informe feito a petición de Salceda e é unha resposta a Salceda. Se equivocaron no ano da ponencia, como se puderon equivocar, como pasa en moitas outras ocasións, é unha equivocación, pero é un informe, claro que é un informe feito para Salceda. O mellor non lee a palabra desfavorable, pero creo que pode ler ben claro que dice que, dende a oral, non atopan que as bonificacións que nós pretendemos aprobar teñan amparo no artigo 74.1. Dice ben claro. E dice tamén que non están dispostos a asumir a xestión. Por iso que o Concello ten que enviar un informe. Porque non están dispostos a ir vendo se cada unha das solicitudes cumple o requisito ou non o cumple. E despois xa, en canto da aprobación definitiva, de verdad, me parece mentira que un concelleiro estea dicindo iso. Co día seguinte de que se remata o proceso de alegacións xa é a publicación definitiva. Non, é que aínda non habendo alegacións, a aprobación definitiva ten que se facer unha segunda publicación de aprobación definitiva. Aínda a día de hoxe non é aprobación definitiva. Hoxe estamos aprobando no pleno e será a partir de cando se publique por segunda vez cando entre en vigor. Ni siquiera hoxe, será a partir del luns ou martes cando se publique no boletín. De verdad, informen e teñan máis rigor na información que ofrecen e no que dicen, porque iso sábeno de sobra e o mellor están mentindo intencionadamente. Non vou a repetir moito máis. Creo que este debería ser un pleno máis positivo, que estamos aprobando unhas medidas importantísimas e que nos estamos perdendo nas formas en vez de chegar a si ao final, no fondo, hai acordo, en vez de ter un consenso e outra actitude. Ben, Partido Popular ten a última quenda de 3 minutos. Ben, aprobación definitiva. Eu non sei, ou me expliquei mal, ou entenderon ustedes mal. Se non hai ninguna reclamación presentada, a aprobación pasa automáticamente á definitiva. Ás pensas de publicación no BOC. Se non hai reclamación presentada,
o acordo pasa a definitivo, ás pensas de publicación do BOC. O día 14 xa acabara o período para presentar reclamacións. Polo tanto, aí se é aprobación definitiva, salvo que haxa reclamación. Ningún veciño sabía o día 14, incluído este grupo, que había presentadas reclamacións. Polo tanto, nós non estamos mentindo, Nós non estamos mentindo. O acordo é definitivo, salvo, volvo a repetir, salvo a publicación do BOC, se non hai ningunha reclamación presentada. Lea os teus informes da señora secretaria municipal, da señora interventora municipal, conxunto da interventora e a señora tesoreira municipal. O informe oral dice que se equivocou, que equivocaronse en todos. Coeficiente G, coeficiente corrector de valor do chan, isto non é de Salceda. Coeficiente H, coeficiente corrector de valor de construcións, isto non é de Salceda. Non me diga que é un matiz solo. Aquí están informando en función a esos coeficientes dunha ponencia que non é de Salceda. E lle volvo a dicir, aquí para nada pon o de que se envíe informe. Pon unha relación de parcelas que se pode aplicar a bonificación, que é moi distinto. Ben, eu creo que xa está máis ou menos todo dito. Ahora insistimos que se vote por separado as dúas reclamacións, tanto o tipo como a aplicación da bonificación do 90%. Se non é así, nós queremos deixar claro que nós estamos en contra da reclamación con respecto á non aplicación do tipo para o 2022. Nós queremos que se aplique o tipo do 0,40 para o 2022. Estamos a favor da reclamación donde se aplique a bonificación do 90% de oficio. Por lo tanto, como a alcaldesa non quer deixar votar por separado, lógicamente ponderamos eso e nós vamos a votar a favor porque queremos que se aplique, ao final, o beneficio por veciños. Ben, gracias. Non é que a alcaldesa non queira someter a votación por separado, é que, tal como indica a lei e a normativa, hai unha sola proposta e hai que votala conxuntamente. Non é que a esta alcaldesa se lle ocurra neste pleno cambiar ningún tipo de normativa e decidir que non se votan por separado. Aclarado isto, eu creo que o compañero do Partido Popular xa nesta última intervención, creo que foi un pouco máis, xa dixo que non era definitivo salvo a publicación no BOP, xa dixo que non era definitivo salvo o acordo de aquí. Bueno, eu creo que é importante que todos teñamos claro que para a aprobación do IBI definitiva é necesario o acordo plenario desta corporación e a publicación no boletín oficial da provincia. A partir de aí, do día seguinte da publicación no boletín oficial da provincia, sería a ordenanza entraría en vigor, que neste caso sería 1 de xaneiro, como indica a ordenanza. E, polo demais, volver a insistir en que a redacción desa ordenanza foi feita despois desa reunión coa oral, onde se nos indicaba como tiñamos que redactar para que eles poidesen aplicar esas bonificacións, se poder aplicar o que se foi aprobando neste pleno de maneira inicial e que hoxe traemos a aprobación definitiva. Ben, dito isto, paso a ler o acordo que se somete a votación. Primeiro, respecto das alegacións realizadas a modificación aprobada inicialmente en sesión do 3 de xuño de 2021, desestimar as alegacións presentadas por Xosé Manuel Suárez Estévez e Salustiano Guerra Martínez en relación á necesidade de tramitar consulta pública para a aprobación da modificación da ordenanza, polos motivos expostos no informe conxunto de intervención, tesourería e secretaría do 22 de setembro de 2021. Desestimar as alegacións presentadas por Xosé Manuel Suárez Estévez e Salustiano Guerra Martínez en relación á necesidade de incorporar aos... Perdón, cambiamos García, se a todos vos parece ben, collemos a alusión.
En relación á necesidade de incorporar ao expediente un estudio económico polos motivos expostos no informe conxunto de intervención, Tesourería e Secretaría do 22 de setembro de 2021. Desestimar as restantes alegacións presentadas por Xosé Manuel Suárez Estévez e Salustiano Guerra García por considerar que se trata dunha facultade do Goberno Municipal realizar a proposta da modificación da ordenanza e unha competencia plenaria a aprobación da mesma. Neste caso foi aprobada inicialmente por unanimidade da Corporación por tratarse dunha medida que causa un beneficio xeral á veciñanza. Segundo, respecto das alegacións realizadas á modificación aprobada inicialmente en sesión do 30 de setembro de 2021, desestimar as alegacións presentadas por Xosé Manuel Suárez Estévez e Salustiano Guerra García en relación á modificación do punto 2 do artigo 3.3 da Ordenanza Fiscal número 21 polos motivos expostos no informe conxunto de Tesorería e intervención do 15 de 12 de 2021. E terceiro, modificar o texto inicial aprobado por acordo plenario da data 30 de setembro de 2021 para quedar establecido da seguinte maneira. 1. Bonificación ao obeiro do artigo 74.1 do 90% sobre a cota íntegra nas parcelas situadas nos núcleos rurais singularizados delimitados nas normas subsidiarias de planeamento municipal de Salceda de Caselas, por dispoñer dun nivel de servicios inferior ao existente nas áreas consolidadas do municipio, que, polas súas características económicas, son aquelas ás que Catastro lles aplique os seguintes coeficientes correctores nas circunstancias que se indican. A. Parcelas en construción ás que se lle aplica a efectos catastrais o coeficiente corrector G por ter superficie distinta á mínima e que conten con menos de 450 metros cadrados. B. Parcelas en construción ás que se lle aplica a efectos catastrais o coeficiente corrector H por inedificabilidade temporal. A bonificación consistirá nun 90% que se aplicará sobre a cota íntegra do imposto. A aplicación desta bonificación levarase a cabo polo organismo encargado da recadación a petición do titular do inmoble previo informe do Concello e será solicitada anualmente antes do 1 de xaneiro do exercicio no que deba surtir efecto. Excepcionalmente, no primeiro ano de aplicación, o prazo de solicitude amplíase ata o 1 de marzo. 2. Exención ao abeiro do artigo 62.4 nos inmobles urbanos nos que resulte unha cuota líquida inferior a 7 euros, así como ao conxunto de inmobles rústicos dun mesmo suxeito pasivo nas que a súa cuota agrupada sexa inferior a 7 euros. Cuarto, aprobar con carácter definitivo as modificacións da Ordenanza Fiscal número 21 reguladora do imposto sobre bens inmobles, así como o texto refundido da mesma que se asunta a presente proposta como anexo. Quinto, publicar o demandito acordo definitivo e o texto íntegro do texto refundido da Ordenanza Fiscal número 21 reguladora do imposto sobre bens inmobles no Boletín Oficial da Provincia e no tabuleiro de anuncios do Concello, aplicándose a partir da data que sinala dita ordenanza. Así mesmo, estará a disposición dos interesados na sede electrónica deste Concello. E sexto, notificar este acordo a todas aquelas persoas que prestasen alegacións durante o período de información pública. Despois deste acordo tan largo, pasamos a votación. Votos a favor. Unanimidade. Ben, pasamos ao punto número 4, perdón, o punto número 3, expediente 2642/2018, aprobación inicial do Plan Municipal de Prevención e Defensa contra os Incendios Forestais. Pasamos a palabra ao concelleiro de Medio Ambiente e Medio Rural, Rubén. Ola, boas noites a todas e todos os veciños e os membros e membras da corporación. É unha lástima que marchara ao público, pero, bueno, sí que era unha noticia que quería coller e saludar públicamente tamén e expresar que podamos volver a telos, pero, bueno, agora a situación tornou. Bueno,
Vamos ao que nos cinlle, que o punto este do Plan Municipal de Prevención e Defensa contra os Incendios Forestais. Facendo unha pequena cronoloxía, o Concello de Salceda de Caselas solicitou en setembro de 2018 a adhesión ao convenio de colaboración suscrito entre a Xunta de Galicia, a FEGAN e SEAGA en materia de prevención e defensa contra os incendios forestais para o establecemento dun sistema público de xestión de biomasa nas faixas secundarias. Esa formalización da adhesión foi en xuño de 2019 e, sin embargo, recibimos o plan en setembro de 2021, sendo un dos últimos concellos en Galicia en recibilo a pesares das chamadas desde a Consellería de Medio Ambiente á Consellería. Despois dos informes pertinentes que tuvimos que facer no Concello e pedir o informe perceptivo ao Director Xeral de Defensa contra o Monte, é o primeiro pleno ordinario que temos desde a recepción e queremos leválo á aprobación inicial. Estará un tempo en exposición pública para poder contemplar as modificacións ou alegacións necesarias para cumplir co establecido na lei e despois entón rematará coa aprobación final. O plan de prevención conta de 6 partes ou apartados, que son o primeiro, a introdución, no que fala de antecedentes e justificación e obxectivos. Un segundo, de ámbito territorial, donde nos explica a situación, límites de superficies, parroquias e núcleos de población, caracterización do medio rural e espacios naturales protegidos. Un terceiro punto, de análisis de risco, donde fala de históricos de incendios. O cuarto punto é a xestión da biomasa, donde nos fai a definición das redes secundarias de faixas e donde nos di as pistas, vías, camiños, estradas de titularidade municipal e relación de parcelas afectadas. Despois, os puntos quinto e sexto son os anexos coas parcelas afectadas e a situación e a rede de defensa. O obxectivo principal deste plan é a definición desas redes secundarias de xestión de biomasa, que están formadas por un conxunto de parcelas lineais dentro do territorio e marcadas estratégicamente. Co que queremos é garantir e eliminar total ou parcialmente esa biomasa vegetal e o fin é reducir os riscos de incendio e a seguridade dos nosos veciños de Salceda de Caselas. Disculpas polo meu micro hoxe, cada vez que lle dou fai ese ruido. Partido Popular, Primitivo, adiante. Boas noites a todos e a todas. Bueno, sí, é certo que é unha pena que se marchara ao público para poder seguir de cerca pois máis puntos que se traen, pero non é de menos sabido por todos que o que realmente marcou este ano no Concello foi o IBI, non? Porque representou un coste moi importante para os petos dos veciños e realmente, bueno, falouse aquí de bonificacións, pero realmente, perdonai, o noso grupo non considera que estemos facendolle ningún favor aos veciños con bonificacións, senón quizá isto é consecuencia, estas bonificacións que temos que aplicar, é consecuencia do desorganizado que está o Concello por non ter un plan xeral. Pero, bueno, ahora, a continuación, vou a ceñirme o punto. Bueno, Rubén, como ti expuxeches, pois sí, estamos aquí neste punto para a aprobación do Plan Municipal de Prevención de Incendios Forestais. A ver, temos claro, creo que todos os que estamos aquí, que o Concello debe estar preparado para posibles ameazas ou catástrofes, non? Ter protocolos. Sen lugar a dúbida, os incendios forestais é a amenaza máis real a que nos podemos enfrentar que pon os riscos pois, o noso medio ambiente, os nosos montes, vivendas e incluso, pois, chegado o caso, as nosas vidas. Convén recordar o que vivimos todos, que eu creo que todos fomos conscientes o que pasou en outubro do 2017. Como creo que todos tivemos pois unha sensación de impotencia en algún momento hasta de descontrol cando se deu a circunstancias no incendio dese que estou falando do 30-30-30, non? De temperaturas superiores a 30 grados, humidade relativa máis baixa do 30% e rachas de vento pois superiores a 30 km por hora. Son as circunstancias
nas que nos obrigan, pois, a ter un documento que poida prever, pois, o máis valioso hasta certo punto, as vidas humanas, non? Polo tanto, o noso grupo cree que é necesario traballar no eido da prevención, que a colaboración, como se plantexa neste documento, entre as distintas administracións para conseguir ese fin é fundamental. A determinación das faixas secundarias e o seu mantemento, eliminación de biomasa, métodos silvícolas para aumentar o perímetro de seguridade, é unha medida que, neste caso, permitirá, en caso de incendio, manter esa franxa de seguridade alrededor das vivendas e infraestructuras, minimizando, pois, neste caso, como xa comentei, os riscos en danos materiais e a perdas de vidas humanas, que oxalá nunca aconteza. Por todo isto, estamos de acordo co documento que aquí se trae e a aprobación inicial. Creo que, como dixen ao principio, os incendios forestais é a amenaza máis real e probable que se nos podemos enfrentar no Concello de Salceda, polo que contar con este plan é unha ferramenta importante na prevención e na loita contra os incendios. Gracias. Ben, Movemento Salceda, Loli. Boa noite a todos e a todas, compañeiros, compañeiras, veciños e veciñas que nos ven dende as redes sociais. Saudados quedades, ata agora non tiven ocasión de facelo. Un punto que traemos nesta parte resolutiva do Pleno, a aprobación inicial do Plan Municipal de Prevención e Defensa contra Incendios Forestais, xa o 17 de agosto de 2018, cando saía publicado no Diario Oficial de Galicia este convenio de colaboración, un convenio de colaboración que tiña que formalizarse a través da colaboración entre Xunta, a través da FEGAM e a través da SEAGA, un convenio en materia de prevención e de defensa contra incendios, pois non o dubidamos. Poucos días despois, o de setembro de 2018, naquele entón a concelleira Carla e o alcalde asinaron a solicitude para adherirse a esta adhesión do convenio. Como ben decía Tibo, a experiencia vivida creo que nos fixo que todos nos puxéramos as pilas e estes pasos serán necesarios, a colaboración entre administracións será sumamente necesaria. Esa resolución chegou case un ano despois, o 8 de maio de 2019, onde a Consellería de Medio Rural nos permitía adherirnos a ese convenio. O que traemos hoxe a este pleno, esa adhesión contiña unha serie de obrigas e compromisos por parte do Concello, e esta é unha delas, traer a aprobación inicial o Plan Municipal de Prevención e Defensa contra os Incendios Forestais. Vamos a estar todos de acordo e creo que tamén deberíamos estar de acordo en políticas públicas de prevención, sobre todo de axilidade burocrática, que sabemos que non é así, que é moi complexa. Todos os organismos nos costa, pero, dende logo, a Xunta que ten maior responsabilidade, eu creo que débeselle exixir que a axilidade burocrática sexa maior, e iso creo que é o que solicita a veciñanza. Nós, ao final, representamos a veciñanza e temos que colaborar nesas políticas públicas de prevención. Un pasiño máis, quedamos hoxe aquí, despois da adhesión a ese convenio. Anúnciaseme co sonido cada vez que falo. Non sei se hai algunha intervención, se quere facer algunha intervención máis, se non, pois neste punto creo que estamos todos de acordo. Só unha alusión ao tema, que sí que é importante, quizáis o tema máis importante para a veciñanza poida ser que fose o IBI, pero é verdade que hai moitos temas máis importantes, temos unha pandemia, e temos temas que quitar adiante, como decía o compañeiro Tibo, unha mágoa que o público non se quedara, porque é verdade que este tema tamén é moi importante, tal como dixeron tanto o compañeiro
Partido Popular como Movemento Salceda e Partido Socialista. A prevención é un tema fundamental, todos temos experiencia vivida, que efectivamente concordo co compañeiro do Partido Popular, que era, pois a todos nos pillou de certo modo sen saber moito que facer. É verdade que cando chegan, se dan circunstancias así, pois é importante ter a prevención, co cal creo que este Plan Municipal de Prevención e Defensa contra os Incendios é un dos puntos importantes do pleno de hoxe. Lamentamos non poder traelo antes, como decía a portavoz de Movemento Salceda, a compañeira Loli Castiñeira, a burocracia a veces nos fai que as cousas se ralenticen, pero aínda así creo que esta é unha moi boa nova e saldrá por unanimidade esta aprobación inicial. Habrá un período de exposición e de alegacións, e espero que a aprobación definitiva pois tamén se dea por unanimidade e que podamos poder aplicar este plan. Dito isto, paso a ler a proposta de acordo. Primeiro, aprobar inicialmente o Plan Municipal de Prevención e Defensa contra os Incendios Forestais do Concello de Salceda de Caselas. Segundo, someter o plan á exposición pública mediante anuncio no Boletín Oficial da provincia por un prazo non inferior a 20 días, durante os cales os interesados poderán examinalos e presentar reclamacións. Así mesmo, estará a disposición dos interesados na sede electrónica deste Concello, salcedadecaselas.sedeelectronica.gal. E terceiro, de non presentarse reclamacións ou suxestións no mencionado prazo, o plan considerarase aprobado definitivamente. Pasamos a votación. Votos a favor. Unanimidade. Ben, pasamos ao punto 4, constitución dos consellos sectoriais ao abeiro do artigo 21 do Regulamento de Participación Veciñal. Neste caso, como concelleira de Participación Veciñal, defenderei o punto. No pleno do mes de, se non lembro mal, no pleno do mes de agosto do ano 2020, trouxo a aprobación do Regulamento de Participación Veciñal, que foi aprobado ou foi publicado no Boletín Oficial da Provincia o 7 de setembro de 2020, e a partir de entón pois tiñamos toda a intención este Goberno Municipal de poñer en marcha tanto o Consello Veciñal como os consellos sectoriais no seu caso. É verdade que a pandemia e todo o que levamos vivido nestes case 2 anos ou 1 ano e 9 meses nos levou a que todo o acontecese con certo retraso, o que nos levou que non se fixese a primeira reunión informativa sobre este Regulamento de Participación Veciñal hasta o 23 de setembro deste ano, e a sesión constitutiva do Consello Veciñal que se celebrou o pasado xoves 16 de decembro. Unha vez constituído nesa sesión de constitución do Consello Veciñal, e tal como xa reflexaba no Regulamento de Participación Veciñal aprobado, podíase crear, era competencia do Pleno, os consellos sectoriais. Consideramos este equipo de goberno, eu como concelleira de Participación Veciñal, que aproveitando que había esa reunión de constitución, o fixéramos xa e ademais informáramos de que íbamos a traelo a pleno para ver tamén se as 44 asociacións que pertencen, deixamos a ir un momento, concelleiro, as 44 asociacións coas que se constituíu o Consello de Participación Veciñal puidesen opinar nesa constitución dos consellos sectoriais. Despois desa reunión, pois acordamos nesa sesión constitutiva que se crearían 5 consellos sectoriais, sobre todo co obxectivo de crear mellor participación e operatividade no que se trata, que é a participación veciñal, non? 44 asociacións, grazas a elas que temos moito dinamismo, pero tamén é verdade que é moi difícil que un consello con 44 asociacións poidese tomar decisións, e para iso o dividimos en consellos sectoriais.
Creemos que é moito máis operativo. Eu, como concelleira de Participación Veciñal, teño que agradecer sobre todo o interese que todas as asociacións mostraron, pois, como decía antes, chegando a constituir con 44 entidades colectivas. E o que traemos, pois, como decía, hoxe a pleno é a aprobación dos 5 consellos sectoriais, que serían o Consello de Educación, Mocidade, Infancia e Saúde, o Consello da Cultura, o Consello de Medio Ambiente e Medio Rural, o Consello do Deporte e o Consello de Colectivos Veciñais, Muller e Persoas Maiores. Espero que estemos todos de acordo, como xa se comentou na comisión informativa, e paso a palabra ao Partido Popular, que Santi. Boas noites, compañeros da Corporación, boas noites aos veciños. Ben, unha vez máis, o noso grupo, en aras de manter a coherencia que leva demostrado nos últimos anos respecto de moitas cuestións, decisións, acordos e propostas, pois eu, o nome do mesmo, manifesto no día de hoxe, pois que seguimos respaldando todo aquilo que dixemos na aprobación inicial dese regulamento polo mes de febreiro do ano 2020, concretamente no pleno do 27 dese mes, e tamén o que manifestei en nome deste grupo no pleno do 27 de agosto da aprobación definitiva, e incluso o que manifestei fai uns días na comisión previa a este pleno municipal. Por lo tanto, pouco máis que engadir. Me remito, e quero deixar constancia na ata deste pleno, que aquel veciño colectivo que queira saber que opinamos respecto deste regulamento, pois en esas actas públicas está recollido o manifestado por min como portavoz e tamén a postura deste grupo. E tamén, pois, co programa electoral que nos presentamos ás eleccións en maio do ano 2019, onde propoñemos, entre outras cousas, a creación e a constitución do Consello Municipal da Cultura, entre outros. Por lo tanto, sendo coherente, o noso grupo se vai a abster no día de hoxe en aras de respetar o que decidimos en aquel momento e que sexan os colectivos os que participen libremente en eses consellos que, dende logo, desexamos que sean productivos e, como ben se dixo por parte da portavoz de Movemento Sociedade, que non se burocratice e, por lo tanto, que non sea algo que quede en un eslogan a que fea efectivamente que sean productivos, non? Iso non se desexo e o tempo así o manifestará. Por lo tanto, remato como empecéi. Remítome á intervención dos plenos do 27 de febreiro do ano 20, do 27 de agosto do ano 20 e da comisión previa a este pleno respecto do regulamento. Gracias. Grazas, Santi. Movemento Salceda, Loli. Nada, pouco que engadir, sumarme o que dixo a alcaldesa e decir que xa nesta primeira xuntanza a veciñanza e os colectivos tiveron oportunidade de sumarse e ser partícipes, porque se introduciu incluso en algúns consellos en novas áreas como saúde, muller e persoas maiores. E o que se trae hoxe aquí é sinxelamente un pasiño máis que estaba ademais recollido no regulamento de participación veciñal, que era a creación destes consellos sectoriais. Gracias. Ben, eu tamén un pouco máis que engadir. A primeira sesión constitutiva houbo participación, co cal contenta como concelleira e creo que como equipo de goberno de que se constituíse, de que chegásemos a acordos e se debatise e que esta participación veciñal comenzase a ser efectiva. Aquí comeza un camiño máis, esperamos que pouco a pouco se vaya poñendo en marcha todo. E, sobre todo, quero reiterar o agradecemento ás 44 asociacións e colectivos que quixeron participar neste Consello Veciñal e que agora participarán tamén nos consellos sectoriais. Dito isto, paso a ler o acordo. A Constitución ao beiro do artigo a Constitución ao beiro do disposto no artigo 21 do Regulamento de Participación Veciñal dos seguintes consellos sectoriais. Primeiro, Consello de Educación, Mocidade, Infancia e Saúde, Consello da Cultura,
O 2, Consello da Cultura, 3, Consello de Medio Ambiente e Medio Rural, 4, Consello do Deporte e 5, Consello de Colectivos Veciñais, Muller e Persoas Maiores. Votos a favor. Movemento Salceda e PSOE. Abstencións. Partido Popular. Pasamos ao punto 5, moción do Grupo do Partido Popular, aportación ao Servicio de Axuda no Fogar. Paso a palabra a Cristina, compañeira do Partido Popular. Adiante. Ola, moi boas noites a todos, aos compañeiros e os veciños que agora xa só nos siguen a través da canle de internet. Este punto número 5 do derradeiro pleno do ano en defensa do Servicio de Axuda no Fogar, como vimos facendo nos últimos anos, e ademais, a medida que vai lendo, vamos facer unha propia emenda a nosa moción debido a un erro de transcripción que tivemos. Entón, unha vez a vai lendo, xa vamos. Perdón. Exacto. Por iso digo que a medida que vai lendo a moción fago esta corrección que é o final. Leo a exposición de motivos. O pasado mes de outubro, a Consellería de Política Social e Federación Galega de Municipios e Provincias, FEGAM, firmaron un acordo que brinda a financiación do Servicio de Axuda no Fogar, SAF, para toda a legislatura, con un aumento progresivo do 24% que se conseguirá no 2024 e que supondrá un incremento acumulado da aportación autonómica de 70 millóns de euros. Con este novo escenario, a aportación autonómica ao SAF pasará de 9,7 euros hora actuais a 12 euros hora en 2024. Así, neste ano e o próximo, a Administración Autonómica asumirá 11 euros hora, no 2023 incrementarase ata os 11,5 euros hora e en 2024 xa se conseguirán os 12 euros hora. Os acordos entre administracións son fundamentais para avanzar e mellorar o día a día dos cidadáns. En este caso, non só é importante chegar a acordos, senón que tamén as administracións involucradas no SAF, un servizo de vital importancia para o noso concello e os nosos maiores, defendan que os usuarios poidan asumir o menor coste posible. Neste caso, que poidan beneficiarse do maior número de horas posible. É por isto que, tal como a Xunta de Galicia aumentará un 24% a financiación ao SAF e con efecto do 1 de xaneiro de 2022 pasará de 9,70 euros a 11, que o Concello aumente esta mesma porcentaxe a súa aportación. Con isto era o que nos referíamos a emendar e poñer que se deixen de renunciar a horas deste servizo en vez de aumentar a aportación, que asume tan só, neste caso, o Concello, o 16,14% da mesma, fronte aos 71,50% da Xunta, conseguindo así, como digo, aumentar o servicio para os usuarios. Ademais, tamén solicitamos que se deixen de perder, isto é importante ao que nos referíamos, por parte do Concello, horas concedidas da Xunta de Galicia, xa que sempre neste pleno se protesta porque a Xunta de Galicia non aporta o suficiente, cando realmente aportaba e segue aportando 71,50% e agora aumenta este presuposto un 24%, agora que non sexa a excusa de que se perden horas porque a Xunta de Galicia non invirte o suficiente, senón que vostedes non o fan. Polo exposto, o Grupo Municipal Popular no Concello de Salceda de Caselas presenta a seguinte proposta de acordo: que o Goberno municipal se poña ao mesmo nivel que o fai a Xunta de Galicia en canto a importancia de funcionamento do Servicio de Axuda no Fogar, conseguindo así non renunciar a horas, é dicir, que se aumente a horas beneficiando así aos cidadáns, aos usuarios e así tamén ao Servicio de Axuda ao Fogar. Que esta era a emenda, que en vez de aumentar a aportación dos usuarios sexa deixar de perder horas por parte do Concello.
Ben, perdoade que interrumpa máis que nada por levar un orde no pleno. Efectivamente, hai erros humanos por todas partes e creo que o que acaba de dicir a compañeira Cristina, eu pediríalle que o teña en conta tamén cando hai un erro nunha frase, como pasa a veces ou así, nun informe, que tamén teñan en conta que tamén hai erros humanos. Dito isto, pasará a defender, como nos informa a secretaria, non é necesaria a votación, xa que é unha emenda do propio grupo que presenta, co cal pasaremos a defendela. Cristina, perdona, tes 5 minutos se queres defendela, e despois pasamos ás quendas do resto de compañeiros, do resto de grupos. Gracias. Eu diría que ca exposición de motivos quedou bastante clara o noso pensamento. Non é a primeira vez que vimos defendendo o servicio de axuda no fogar neste pleno. Concretamente diría que neste ano 2021 é o terceiro pleno que nos dedicamos a falar do servicio de axuda no fogar e a importancia que este ten no noso concello. É un servicio fundamental para os nosos maiores. Neste 2020 e 2021 demostrouse ca pandemia a importancia que este ten non só para os nosos maiores, senón para as persoas que o levan a cabo. E como ben dixemos, é importante que se asuma este servicio e que por parte do Concello se asuma así tamén, que levamos escoitando durante moitos plenos que a culpa de que se renuncia a horas é da aportación da Xunta. A Xunta neste 2021 fixo unha aportación extraordinaria, como ben dixemos, asumindo e aumentando progresivamente o presuposto para este servicio. O que non queremos é o que vimos criticando nestes plenos de 2021 e anteriormente, é que aquí só se critica a Xunta cando realmente tedes que ver vos, que sodes o Concello, sodes os que gobernades e os que asumides este servicio de axuda no fogar, por que renunciades a estas horas. Agora que tamén aumenta o presuposto a Xunta e faino cun acordo ca FEGAM, que é a Federación Galega de Municipios e Provincias, tamén vades a protestar por este presuposto, tamén vades seguir renunciando horas, porque isto é o que seguides e o que vides facendo durante todo este ano. Como ben dixemos, a Xunta aporta un 71,50% a este servicio. O Concello canto aporta? Un 16,14% do presuposto e o demais o fan os usuarios. Outra pregunta que lles fago é por que, se a Xunta paga, os usuarios pagan, o Concello ou non o fai, porque xa sabemos o que pasou co pago á empresa que executa este servicio, por que o Concello non o fai e por que o Concello segue renunciando a horas do servicio. Todos sabemos o fundamental que é para o noso Concello, para os nosos veciños e tamén para as traballadoras do mesmo. Por iso, defendemos unha vez máis este servicio e a importancia do mesmo no noso Concello. Nada, prefiro que resposten as preguntas e despois continuar ca quenda. Que o Goberno municipal se poña ao mesmo nivel que o fai a Xunta en canto á importancia do funcionamento do servicio na axuda no fogar, SAF, conseguindo así aumentar as horas, concretamente non renunciar ás horas que a Xunta lle dá e beneficiar así aos usuarios do servicio. Ben, vai defender a postura a concelleira de Servicios Sociais, Gela. Vale. Bueno, buenas noches a todos y a todas. En primer lugar, sí es cierto que la Xunta, o sea, que llegó a un acuerdo la Xunta después de un montón de años sin incrementar absolutamente nada el importe que pagaba por el SAF.
yo quiero dejar claro y que quede claro que es una competencia autonómica, no es del Concello, con lo cual el Concello no debería asumir ningún coste, porque la competencia es autonómica. La tiene traspasada del Gobierno central y bueno, tiene que destinar un presupuesto que asuma la totalidad del servicio. Los concellos asumimos la gestión con la empresa, con los usuarios y con la Xunta se asume la gestión, que yo creo que ya es suficiente, porque está muy bien, está muy bien. Nosotros defendimos, como Gobierno, defendimos siempre el SAF, lo vamos a seguir defendiendo porque es defender a los vecinos. Pero vuelvo a lo mismo, llevábamos un montón de años sin subir y el Concello cuando renuncia a horas es porque entendemos que la Xunta tiene que asumir el coste total. Nosotros tenemos que disponer de una cantidad del presupuesto anual del Concello, pagamos nuestra parte solo, pero disponer en el presupuesto municipal tenemos que disponer de todo, con la consecuencia que tiene para el resto de las áreas y para el Concello en sí, el tener ese dinero destinado solo a eso. Yo creo que está claro que vuelvo a repetir, que hay que dejar muy claro y que tenéis que tener claro y asumirlo, que es una competencia autonómica, no es una competencia, y que el dinero que se destina al SAF no se puede destinar a otra cosa. El Gobierno autonómico tendría que asumir lo que se paga por ese servicio y no pedirnos a los concellos que paguemos lo de los usuarios. Ya pagamos una parte de ese servicio, ya gestionamos toda la parte de personal de ese servicio, con familias y con empresa y todo. Y ahora se nos pide eso. Eso habría que pedírselo a la Xunta de Galicia, repito, porque es su competencia. Y en un presupuesto como el nuestro, que es limitado, si se suben o no se suben las horas, claro que sí, tenemos que estudiarlo y tendremos que verlo. Pero vuelvo a repetir, siempre estamos asumiendo las competencias que le corresponden a la Xunta y al final, por el beneficio de nuestros vecinos, pues tenemos que acabar cargando nosotros con eso. Vamos a estudiarlo, no digo que no se vayan a subir las horas, pero vamos, repito y dejo claro que es competencia de la Xunta de Galicia asumir el total del servicio, que así lo recoge la ley nacional que tenemos de dependencia y nada más. Loli, portavoz de Movemento Salceda, adiante. Eu ia decir que traían vostedes a este pleno unha moción vergoñenta, pero creo que xa se deron conta vostedes. Por iso tuveron que enmendar, porque realmente era vergoñenta. Licitamos este servicio no noso Concello, lembrano ben, non? No pleno de novembro do 2020. Adxudicamos o contrato do Servicio de Atención no Fogar en xuño deste ano. E agora pretendían traer a este pleno, en decembro de 2021, unha moción onde lle pedían ao Concello que cambiase o importe da súa aportación. Pretendían iso. Menos mal que correxiron, xa digo. Porque vostedes saben que a aportación do Concello, usuaria, por certo, me gustaría, todos cometemos erros, eu a primeira, que as mocións puideran vir na medida do posible con linguaxe inclusiva, porque está na súa totalidade en masculino e era unha das medidas do plan de igualdade que todos fagamos un pequeniño esforzo. Repito que eu son a primeira en equivocarme. Eu entendo, Ana Cristina, que ti sabes que a aportación do Concello Usuario está reglada, está regulada, non? Pois parece que non. Non sabes que ese regulamento establece ademais a Xunta de Galicia, que acabamos de licitar o servicio, como dixen antes, que ademais esta moción que traen hoxe aquí debe ser froito dunha ocurrencia ou dunha directriz do partido, quero imaginar.
quero imaginar. O Concello de Salceda, ou sexa, todos os que estamos aquí e toda a veciñanza, destina un 15% do orzamento municipal. Un 15%. O servicio licitouse por 2.895.824 euros. E atención, o Concello pasou de pagar 14,30 euros a hora no ano 2020 a un prezo de licitación de 18,71. A Xunta pasou de pagar 9,70 horas no, que non pasou nada porque resulta que nunca aumentaron. E a pregunta fago chaigo a ti, Ana Cristina, a Xunta non aumenta precio dende cando? 2006, 2007, hai 10, hai 15 anos? Eu fagoche esa pregunta, dígamo. Despois me contestas ti a mí. O Concello incrementou ano tras ano o precio da hora. Acabo de decir o que aumentou a Xunta en todos estes anos, 10, 15 anos, ni un só céntimo. E agora resulta que había que ir con eles no incremento do precio. Bueno, menos mal que recuaron e agora hai que ir con eles na aceptación de horas porque a Xunta, despois de 15 anos, decide, ten a ben, incrementar un precio da hora que tiña que haber sido progresivo hai máis de 10 anos. Falaba vostede, Ana Cristina, de que perdemos horas do servicio que nos concede a Xunta, non? Estas horas que nos concede a máis a Xunta do Partido Popular. Pode coller as actas, dixen yo en novembro de 2020, repetiño ademais a vostede, que sempre defende o servicio de atención no fogar, repetiño en xuño de 2021, que estas horas son regalos envenenados. E se colle as actas, pode ler textualmente que decía o seguinte, con argumentación. A Xunta é quen establece as horas que lle corresponden a Salceda. E Salceda ten a obriga de cubrilas. A Xunta entrega novas horas ao Concello cando considera sen previo aviso. E sen ter en conta que o Concello ten que aportar un diñeiro que ten que ter previsto, o que decía antes a compañeira Gela, dotar orzamentariamente. Estes regalos sempre chegan a final de ano, como a súa moción. E o Concello vese na tesitura de ter que aceptar unhas horas que non están previstas nese orzamento, como fixemos nos últimos anos en Salceda, que iso de que non aceptamos as horas non é así. Usted leva pouco tempo, igual ten mala memoria, pero xa lle digo eu que non foi así sempre. A Xunta... Ana Cristina, eu non a interrumpín, Salceda renuncia a elas, o cal a Xunta entende que non as precisa, e deixa de contar con nós, deixa de contar co Concello de Salceda, entende a Xunta que está servido. Por certo, cando quedaron fora do orzamento e foron a REC, vostedes votaron en contra de pagarlle á empresa que fai ese servicio. Tampouco lembran. A ti disculpo, Ana Cristina, que non estabas, pero o resto de compañeiros non. En resume, a frase fácil, a Xunta invita a café, pero quen paga é o Concello de Salceda de Caselas. E agora veñen vostedes, entón, a que nos sumemos ao carro. Benvido o seu recuamento, porque entra dentro de toda a lógica. Pedirlle ao Concello que faga algo que a Xunta non fixo durante tantos anos, vostedes están aquí para defender os intereses da veciñanza e o cuidado das nosas persoas maiores e das súas familias, porque ao final recae sobre as súas familias, non para defender propostas do seu partido, do Partido Popular. Aquí veñen a defender os intereses dos veciños e das veciñas. E que... Perdón, iba a decir que fora rematando, pero como me anuncia o micro cada vez que interveño... A mí o que me parece vergoñento son os ataques que nos están a facer por parte de vostede e Dolores Castiñeira a palabras, unha, que nos non dixemos, porque nos, en que momento dixemos que queremos que se aporte o esforzo por parte da veciñanza. Non, o que queremos é que se aumente o esforzo por parte do Concello, que se deixen de perder horas. É o único que dicimos. Caramelo envenenado, se a Xunta vos paga, é un caramelo envenenado. Un caramelo envenenado non é iso. Un caramelo envenenado é que non vos pagase e que nós o reclamásemos. A Xunta vos lo paga. Canto aporta... por favor, Alejandro, estou falando eu.
Canto aporta o Concello, canto aporta a Xunta de Galicia? A Xunta de Galicia 71,50% a este servicio de axuda ao fogar. O Concello 16,14%. Creo que iso queda bastante claro. En canto ao lenguaxe inclusivo, probablemente nós si, en algúns momentos esquecémolos e non o poñemos de manifesto, pero máis vergonzoso é que se adxudicase un servizo sen aplicar o plan de igualdade. Iso por un lado, e outro tamén, sí, cando o que estaba falando Dolores Castiñeira de que se aprobou este ano a adxudicación ao servicio. Fíxose pensando no plan de igualdade? Non, e xa o criticamos nós nese pleno correspondente. Tamén criticamos, sabes o que? Que non haxa igualdade para prestar este servicio, porque renunciando a horas conleva a que non haxa igualdade entre os usuarios, porque moitos usuarios perden a oportunidade de ter este servicio. Igualdade e inclusividade para absolutamente todo, porque os veciños de Salceda é o que merecen, non só no linguaxe, senón no servicio e nas horas que se aplican ao mesmo. Por suposto que sabemos a porcentaxe que ten que aplicar os usuarios, así está recollido no decreto 99/2012 do DOC, non da Xunta de Galicia. Creo que non temos moito máis que aportar, creo que está bastante claro o que nos estamos pedindo, e non é un esforzo por parte do Concello, senón que o Concello asuma a súa competencia en canto ao previsto. Donde está regulado? Donde está regulada a competencia? Donde está regulada a competencia? Deixamos rematar, por favor. Creo que me anuncia tal. Simplemente iba a pedir que se respetase a intervención para que continuases no seu momento, e foi o que se interrompiu no teu micro. Desculpa. Ben, non sei a concelleira de Servicios Sociais se quere incidir en algo. Non, paso a palabra, que entendo que a compañeira Loli Castiñeira si quere respostar a Cristina. Gracias. Non teño que respostarlle, o que lle teño que decir é que a Xunta o que tiña que aportar era o 100%, e non limitar os orzamentos deste Concello, que son para dar servizos á nosa veciñanza. Pero, bueno, xa nos estés acostumbrados, Ana Cristina, a túa demagoxia, e, ademais, hoxe levas unhas cantas palabrotas, algo inusual en ti, Pero, bueno, será o día, non pasa nada. A Xunta tiña que aportar o 100%. E non limitar o orzamento para prestar servicios á veciñanza de Salceda. Non estés acostumbrados a traer mocións a este pleno que certamente, e é lícito, defenden os intereses do partido que representas, o Partido Popular, e non a veciñanza. Dende o momento, Salceda, témolo moi claro. Nos vamos a defender a veciñanza ante un servicio tan esencial e tan necesario, e o que lle destinamos, ademais, un 15% do orzamento. O gallá tuverades vos tanto ímpetu en defender dende hai xa anos o aumento que viñamos solicitando dende o Movemento Salceda o precio destas horas por parte da Xunta. Non vos vin eu nunca tanto ánimo. Pero, bueno, está ben. Chegou este aumento e está ben. Supoño que estades contentos, nós tamén. Pena que non viñera antes. Sí? Apago todo e anuncio todo. Vades a desculparme. Acabou a quenda, pero por alusión, se queres comentar algo en relación a alusión, teis a palabra. É a propoñente, ademais, si ten razón. Desculpas, Cristina. Agora. A palabrota, porque o único que puiden dicir fora de tono é vergoñento, unha palabra que dixeras ti antes, si é vergoñento que se intente defender un servicio como facedes, perdendo horas, que é o que estaba dicindo eu, perdendo horas, e si tanto falades do presupuesto,
vos que ganades o presupuesto cobrando do IBI, non? Porque non ten outro sentido. Isto, por suposto, un imposto municipal que regulades vos, por suposto que sí. Sí. Por suposto que sí. O que, novamente, defendo é que se deixen de perder horas por parte do Concello de Salceda no servicio de axuda ao fogar. Non digo nada máis. Isto, se queredes votades a favor defendendo os veciños, como nós sempre defendemos, o noso partido, perdona que che diga, pero sempre defendeu, e sempre que tivemos que reclamar algo a Xunta de Galicia, goberne quen a goberne, para que sexa beneficioso para os salcedenses, sempre o fixemos. Que pena que non o fixera o Partido Socialista noutros momentos, cando pedimos que se reclamase os presupostos, cando se pediron moitísimas cousas para Salceda, que vos, desde logo, defendestes o vosso partido e non defendestes os salcedenses. Nós sempre reclamamos a Xunta e moitísimas outras infraestructuras que consideramos que eran beneficiosas para Salceda e para os salcedenses. Pouco máis que añadir. Ben, primeiro, eu creo que o Partido Socialista, se me permitides, gracias, eu creo que o Partido Socialista non é nada sospeitoso de reclamarlle ao resto das administracións o que necesita, sexan gobernadas polo Partido Socialista ou sexan gobernadas polo Partido Popular. De feito, máis dunha vez se fixeron aquí propostas tanto para o goberno o Goberno de España como para a Diputación de Pontevedra, etc. Ben, dito isto, creo que estamos fora un pouco xa de conversa. Eu agora sí que o que pediría é que me permitades o par de minutos que teño para dar a miña opinión, para pechar este tema, que me permitades sin que me interrompades, por favor. Creo que hai que aclarar un tema. Primeiro, como dixo a concelleira de Servicios Sociais e como dixo a portavoz de Movemento Salceda, é competencia da Xunta de Galicia. E non sabe o Partido Popular por que competencia da Xunta de Goberno ou da Xunta de Galicia? Porque a dependencia está trasladada dende o Goberno Central á Xunta de Galicia, a Comunidade Autónoma. Eu creo que hoxe, se é a segunda ou a terceira vez que os concelleiros e concelleiras do Partido Popular non se dan conta de cousas que son fundamentais e que deberían saber despois do tempo que levan como oposición neste Concello. Primeiro iso, lei de dependencia, competencia 100% autonómica. Non pode ser que o Concello este asumindo día tras día competencias que non lle son, porque o esforzo, e permítame que a rectifique, o esforzo que fai o Concello é o esforzo que fai a veciñanza. Eu creo que iso é outra das cousas que debemos ter claro os 13 concelleiros e concelleiras que formamos esta corporación. O esforzo que o Concello fai nos orzamentos do Concello en competencias que non son nosas é o esforzo que está facendo a veciñanza deixando de recibir outros servicios e outras competencias que sí son do goberno local. O sea, non confundamos términos porque creo que levamos todo o pleno intentando confundir ou non saber. Antes coa aprobación definitiva, agora con que non é competencia, estamos asumindo competencias da Xunta de Galicia dende fai moitísimo tempo. Como decía a compañeira Loli Castiñeira, a Xunta de Galicia non subiu nada e agora resulta que fai o seu traballo a medias, e resulta que nós temos que ser compañeiros e compañeiras de travesía asumindo un coste maior do que cando debemos asumir cero. Pero non cero porque este Concello ou este equipo de goberno non queira. Cero porque non é competencia local, é competencia autonómica. Este Concello está asumindo, e leva asumindo unha parte do SAF moitísimo tempo. Leva asumindo limpiezas e desinfeccións dos centros escolares moitísimo tempo. A Xunta aproba unha normativa sanitaria, moi ben, estamos de acordo, e vaise seguir prestando servicio, pero resulta que o pagamos nós. A Xunta ten un servicio que pon en marcha porque lle é delegado a comunidade autonómica e resulta que o pagamos nós. Eu creo que o Partido Popular ten conceptos tamén equivocados. E é outra cousa máis.
que o Concello non paga, que o Concello... A Xunta o primeiro que tiña que facer era pagar ese servicio adiantado e non hipotecar os presupostos de concellos como o noso, que supón ter 900.000 euros do orzamento dedicado ao SAF, cando a Xunta debería facer ese servicio e encima pagarlo por anticipado. Porque senón o único que fai é hipotecar, efectivamente, os servicios aos veciños. Non teño moito máis que decir. Eu creo que este goberno sempre defendeu o mismo, o servicio se presta, melloramos todo o que se poida, pero non confundamos a ninguén. O Concello non pode seguir asumindo as competencias da comunidade autónoma. Benvidas esta subida que fai a Xunta de Galicia. Lamentamos que non se fixera antes e, sobre todo, lamentamos que non se ocupe do que se ten que ocupar, que é o 100% deste servicio. Dito isto, pasamos á votación da moción. Votos a favor, Partido Popular, abstencións, votos en contra, Movemento Salceda e Partido Socialista. Eu pediría que se cumplise a normativa. Deixamos sair a concelleira. Creo que, desculpade, creo que o partido, ou que, perdón, que o pleno debe continuar. Valerme a desculpar, que o pleno debe continuar. Pasamos a moción, xa foi debatida e votada. Pasamos á actividade de control, que é a dación de conta dos decretos dende o número 2021-1420 de 25 de outubro ata o número 2021-1635 do 17 de decembro. Se non hai ninguna cuestión sobre a dación de contas, pasamos aos rogos e preguntas. Rogos, Partido Popular. Perdón, palabra ao compañeiro portavoz do Partido Popular. Si quería facer un rogo, xa non é a primeira vez que o fago, insisto no mesmo, xa que estamos rematando o ano, lle rogamos que revisen os rogos presentados por este grupo e que a día de hoxe siguen sen executarse, sin levar a cabo esas melloras, tanto en servicios como melloras en diferentes infraestructuras. Por lo tanto, insisto, rogamos que revise o Goberno os rogos que presentamos e que a día de hoxe están sin executar e levarse a cabo. Gracias. Compañeiro Joaquín. Ben, o meu rogo vai un pouco ao fío da aprobación da modificación da ordenanza do IBI, xa que ustedes falan que se vai elaborar. Que lle pasa, Miguel? Ten un problema? Vale. Xa que ustedes acaban ou mencionaron que iban a elaborar un modelo, un formulario específico para solicitar as bonificacións, esperemos que este operativo a partir do día seguinte da publicación no BOC. Se se publica en plazo, esperemos. Que o formulario este a disposición. O formulario está realizado e estará a disposición cando sexa pertinente despois da aprobación definitiva e a publicación no Boletín Oficial do Estado ou da provincia, perdón. Pero recollemos o rogo. Non estaba a concelleira de Facenda, pero fago por ela. Algún rogo máis? Ángela? Ola, boas noites a todos. Eu solo facerlle unha puntualización a Loli, que antes dixo polo baixo que Marta en Salvaterra renunciaba ás horas, e non renuncia. Non renuncia. Debate de novo. Vale, pois moitas gracias, Ángela, por a aportación. Algún rogo máis? Santi? Ben, un novo rogo, último no día de hoxe,
como estamos rematando o ano, e para que non volva a suceder todos os anos e que vostedes se amparen en algo que non ten xustificación no mes de marzo e abril de todos os anos, lle rogo en nome deste grupo que faltan días para rematar o ano, paguen vostedes todas as facturas entradas en rexistro, vía telemática ou vía rexistro ordinario, aos provedores, ás empresas contratadas de servicios e todo canto está pendiente de pagar a día de hoxe. Non veñan vostedes despois no mes de febreiro, marzo e abril dicindo que teñen millóns de euros nas contas e a día de hoxe sabemos que ten que haber facturas sin pagar. Por lo tanto, como hai días e hai marxen, lle rogamos que paguen as facturas en tempo e forma e así o REC do ano 22 será moito menor que deste ano 21, que foi 1.950.000 euros. Insisto, e termino co rogo, señora alcaldesa, paguen vostedes, xa que alardearon de superávit, cartos, etcétera, nas contas públicas deste Concello, paguen vostedes as facturas que están pendientes a día de hoxe ao 31 de diciembre, todas as facturas. Gracias. Pero creo que lle vou a dar, voulle dar a palabra a Lucía, que sofre en primeira persoa este tema e voulle dar a palabra porque ademais sabemos todo o equipo de goberno os días que tuvemos nas últimas semanas. Adiante, Lucía. Sí, efectivamente, Santi. Pagaremos o que orzamentariamente sexa posible. Como comprenderás, non podemos pagar o que nos dé a gana. Non se trata só de ter diñeiro nas contas, como dices ti, que alardeamos, efectivamente, cando rematamos o ano con superávit e hai diñeiro nas contas, alardeamos, pero que non só se trata de ter diñeiro na conta, hai que ter diñeiro na conta e hai que ter crédito na partida orzamentaria. Dúas cousas importantes e diferentes, que a veces parece que as confundides. Pagaremos o que orzamentariamente sexa posible. O que tamén personal sexa capaz de executar en 3 días que quedan do ano, porque hai moitísimas xestións que facer, a parte dos condicionantes que acaba de decir Lucía, que son uns procedementos, tamén hai un traballo feito dentro do Departamento de Intervención e Tesourería, que ademais sei que nos últimos días se esforzaron moitísimo e hai que ter en conta que a estrutura do Concello dá para o que dá. Dito isto, se non hai máis rogos, pasamos a preguntas. Santi, adiante. Sí. No. Pensei que me decía rogo. Salud. Ben, polo que manifestaron, creo que van a quedar facturas sin pagar. Verémoslo nos próximos meses. Ben, se hai carto nas contas, por que non se pagan? Por que non se fixo modificación de partida? Ben, unha pregunta. Sí, unha pregunta, sí. Quería preguntarle á señora alcaldesa quen preside a FEGAN. Gracias. Non sei se ten algo que ver co dito, pero preside a FEGAN Alberto Varela, alcalde de Vilagarcía. 10 puntos teño, perdón. Do Partido Socialista, que firmou o convenio ca Xunta. Señora alcaldesa, quería preguntarlle que votou o Grupo Socialista, vostede como portavoz, cando este grupo municipal presentou unha moción para reclamarlle ao Goberno do Estado que nos devolveran aos galegos os 300 millóns de euros que nos retiñan inxustamente do IBI recaudado aos galegos e que o Goberno de España non quería destinar aos orzamentos autonómicos. Quen votou en este pleno municipal en contra de reclamarlle eses cartos? Eu creo que sí, e que ademais demos argumentación naquel momento por unha tramitación errónea do señor Montoro mentre gobernaba o Partido Popular. Se quere, volvemos a indicar toda esa
o que sucedeu durante todo ese tempo. Pero eu creo que lle resposto a pregunta dicindo iso. Votamos en contra por a tramitación que había feito o señor Montoro naquel momento, errónea, que despois, ademais, iso, ao final, volvemos ao mismo. Vamos asumindo os erros e as cousas do gobernos do Partido Popular, como acaba de pasar co tema do SAF no punto anterior. Con esas dúas contestacións, señora alcaldesa, presidente da FEM do Partido Socialista, que firmou o convenio, e, perdón, da FEGAN, da FEM tamén, é verdad, a Alcalde Socialista de Vigo, e co rechazo do Grupo Socialista Municipal e do Movemento Salceda reclamando eses cartos, vostedes logo dicen e poñen excusas para destinar máis recursos a axuda no fogar. Moitas gracias. Quedou todo dito e retratados. Gracias. Vou a pedir, se me permitides, que as preguntas sexan preguntas. Xa pasou o tempo do debate, xa pasou o tempo dos rogos e agora estamos no tempo das preguntas. Ceñivos a facer a pregunta, nós ceñirémonos a dar a resposta e así cumplimos co regulamento e como debe ser o pleno. Gracias. Sí. No registro de entrada, na fase de as facturas que entran no Concello, detectamos, vemos que hai dúas facturas e o concepto pon revista suboficiales. Isto que en concreto? É unha publicidade en unha revista. A publicidade do Concello de Salceda. E se gastan ustedes 1.200 euros nunha publicidade que nada ten que ver dunha revista dun cuerpo de suboficiales, que relación ten eso co Concello? Nada. A miña pregunta vai, xa fixemos rogos e preguntas anteriormente acerca disto, volvémoslo a facer xa que nos lo pediron así os usuarios da biblioteca, e se se vai aumentar o horario de forma extraordinaria en época de exámenes os sábados pola mañán. Non, fai falta. Sí, esa era un pouco a idea cando todo volva un poquinho a normalidade. Este ano analizouse. Ao final non chegamos a tempo para poder leválo adiante, pero sí, a idea é intentar, dentro da medida e das posibilidades orzamentarias que teñamos, ampliar ese horario. Tamén é certo que, ao respecto do que comentaxe no anterior pleno, que as anteriores veces que se fixo non tuvo éxito, pero bueno, sí que non quero lembrar épocas pasadas, intentalo de novo, e sí que está previsto intentalo de novo, pero, insisto, sempre que as posibilidades económicas e técnicas o permitan. Puntualizar, porque algo que quero lembrar que no anterior pleno algo comentaras de que, non revisei a acta, verdade, acordeime ahora, de que nunca a biblioteca abrira fines de semana. A biblioteca sí que inicialmente abría de luns a sábado e facíase xornada partida de luns a venres, e os sábados abría só pola mañán, e xa fai uns anos que se decidiu cambiar e funcionando realmente bastante mellor a nivel de usuarios e a nivel operativo. Decidiuse cambiar para abrir ininterrumpidamente de 9 da mañán a 9 da noite, e entón, bueno, creemos que funciona mellor así e non abrindo os sábados e facendo xornada partida. E tamén quero decir que, como comentaches no anterior pleno, que me van vindo as cosas á cabeza, nas bibliotecas daqui dos concellos limítrofes non abren os sábados, dixeches que abrían os sábados e non abren os sábados. Eu repito que non abren os sábados. Ti dices que sí, pero non abren os sábados. E tamén dicirte que, bueno, neste sentido sí que quero ter unha mención especial polo persoal que traballa na Biblioteca Municipal, porque a Biblioteca Municipal de Salceda
leva aberta de nove interrumpidamente dende moi pouco despois da pandemia. Foi das primeiras bibliotecas que volveu a abrir tras a pandemia, tras o confinamento do ano 2020, con todas as medidas de seguridade, cando as bibliotecas de Porriño, cando as bibliotecas de Tui, cando as bibliotecas sabaterras, todas estuveron aínda pechadas, a bibliotecas Salceda abriu. Por lo tanto, sí que creo que é un servizo que está funcionando moi ben e dende aquí tamén quero volver a aproveitar e felicitar e decir que este moi grande parte é traballo do personal que traballa ali. Máis preguntas? Primitivo. Perseverancia, virtude ou defecto, non? Fai un ano, neste pleno, o sea, fai un ano, tratouse neste pleno de pedirlle a instar a Diputación de Pontevedra sobre a seguridade, sobre un informe sobre seguridade e usabilidade para modificar e, sobre todo, retirar eses bordillos que tanto molestan os veciños e tantos danos levan producido, non? Ben, fai vostede un momento que dixo que non lle temblaba o pulso para reclamar a ningunha administración. Estamos falando da Diputación. En resumen, durante todo este ano hubo unha deixación de funcións pola súa parte a hora de xestionar o que aquí no pleno se aprobou. E a pregunta é: como estamos a día de hoxe no tema de retirar eses bordillos de formigón do carril bici, ou dun estudio que se espera, ou as comunicacións que leva practicado coa Diputación exixíndolle o cumprimento dese acordo plenario? Ben, a verdade é que si algunha comunicación fixen de maneira telefónica e non hai avances sobre o mesmo, e a verdade é que de maneira escrita non se lle realizou. Mais preguntas? Home, non será por pesado, que son eu, porque a verdade é que sempre non sei nin como non esperaba a xogada esta ao final, porque sabe que yo estou preguntando e insistindo, porque realmente é un tema que me preocupa. E, por favor, non utilizo o comodín de que estamos na fase de preguntas para que non me deixes fallar, porque unha de dúas. Ou non me toman en serio, que sería o mellor, ou non fan diligentemente o seu traballo. Porque non custa nada acabar o pleno e apuntar: oi, teño o primitivo que me está molestando cada final de pleno recordándome o tema dos bordillos. Pero, bueno, a verdade é que é unha pena que non tomen vostedes isto en serio, porque sería un beneficio por veciños. E a última pregunta, xa remato. A última pregunta. Canto plazo teñen os veciños para solicitar a bonificación do impuesto de rodaxe, bueno, pois vehículos híbridos con etiqueta ecolóxica? Non teño aquí o texto que me quedo. Sabía que iba a salir esa pregunta. Agardo que se publique o luns, iso foi o que hoxe me confirmaron, porque ten que publicarse tamén definitivamente, a pesar de non haber alegacións para que sea efectiva, e a partir do luns o propio texto que aprobamos decía antes de que adquira firmeza, antes de que o padrón adquira firmeza. Polo tanto, hasta a exposición pública do padrón de vehículos hai período para solicitalo. Suele ser en torno a abril, maio, creo recordar, non o sei con exactitude, pero a partir de que sea a publicación definitiva faremos tamén a publicación para información á veciñanza do modelo que hai para solicitala e do plazo. Máis preguntas? Simplemente creo que xa temos 7 preguntas, falta unha, 6, vale, perfecto, non te preocupes, un segundo. Sí, tamén hai aquí que apuntar sobre outras facturas que me quedaron atrás. En concreto, facturas remitidas á Consellería de Xuventude.
elaboración dunha memoria dentro do marco do programa Erasmo, 4.800 euros. En que consiste isto e cantos participantes asistiron? Neste ano, no 2021, a comezos de ano, efectivamente, unha empresa especializada niso, encargámoslle que unha memoria para a solicitude de 2 proxectos europeos orientados á nosa mocidade, a mocidade da Sociedade de Caselas. Por sorte, estes 2 proxectos europeos foron aprobados, foron concedidos, nos que, non participamos solos, sino que participamos acompañados de outros organismos europeos e de todo o mundo. Ahora non teño aquí as cifras, pero entre os dous proxectos aproximadamente serán sobre 400.000 euros de axuda e de inversión que a sociedade lle corresponderá un porcentaxe. A comezos de ano porémonos a traballar xa con iso, unha vez que teñamos xa todos os trámites que a Unión Europea realizados. Son proxectos para traballar para desenvolver en 2 anos e a verdade que estamos moi contentos porque creemos que foi unha inversión moi positiva, que de 4.800 euros, como ti ben dixeches, investidos, podamos obter un retorno de cerca de 400.000. 400.000, acaba de decir, para o Concello solo. Para Salceda, me refiero, solo. Un retorno para... que quede ben claro. Non, un retorno para 2 proxectos europeos que van contar cun orzamento de 400.000 euros, aproximadamente, non teño aquí as cifras, xa lle dixen. E proxectos que va... A Salceda, solo, me refiero. Son proxectos europeos nos que van participar mocidade de Salceda de Caselas. Non está contestada a pregunta. Nos queremos ver se esa subvención ven destinada íntegramente por mozos e mozas do Concello de Salceda ou se reparten entre outros concellos. Contesto, Joaquín. Primeiro, as preguntas non admiten debate, pero contesto. Xa xixen antes que Salceda lle correspondía unha porcentaxe. Non teño aquí os datos. Se quere no próximo pleno, ou veña xunto a miña, traio os datos e traio os proxectos presentados e sin problema ningún. Son proxectos... Non hai ningún problema, evidentemente non traio toda a documentación aquí. As preguntas, eu quería comentar, sobre todo pedir disculpas á veciñanza que nos sigue dende as súas casas, sobre todo porque ao principio do plenario ou do pleno tivemos unha problemática co son. Como é habitual no último pleno deste mes de decembro e antes de Nadal, supoño que os portavoces dos distintos grupos municipais querrán felicitar o Nadal. Se así, paso vos a palabra aos portavoces. Compañeiro do Partido Popular. Gracias, señora alcaldesa. Ben, fai un ano, por estas datas, felicitábamos o Nadal, como é de costume, e pedíamos, e deseábamos todos, pois que para este decembro do ano 21 fose mellor de aquel entón. Desgraciadamente, en aspectos sí, pero en outros non, e a situación sigue máis ou menos equilibrada en canto á situación epidemiolóxica e de pandemia. Por lo tanto, dende aquí, que este mensaxe de deseo sea máis forte que o do ano pasado para que, efectivamente, en decembro do ano 22 sexa posible afirmar con rotundidade que, efectivamente, entre todos superamos esta situación. Quero aquí agradecer enormemente o traballo de cada cidadán no seu ámbito competencial. Non me vou estender aquí a felicitar aos organismos, nin aos colectivos e a todos e cantos día a día traballan contra esta pandemia. Por lo tanto, fago extensivo a felicitación ao nombre do Grupo Popular no Concello de Caselas a todos e cada un dos homes e mulleres que a diario combaten esta situación e, por lo tanto, dende aquí, o noso reconhecemento e a nosa satisfacción pola entrega a todos os profesionales de todos os ámbitos da sociedade española en xeral. E, por último, esperemos e confiemos que teñamos boas novas, como algunhas que se produxeron este ano, e estou convencido de que algunhas delas máis pronto
que tarde chegarán en ámbitos que necesitamos para o noso Concello e que estou convencido de que nos próximos meses recibiremos boas noticias en algunhas cuestións que a todos nos preocupan, ocupan e, por tanto, beneficien aos salcedenses no seu conxunto. Bo ano para todos, felices festas, sentidiño, como se suele decir, e que cada un de nós sexamos responsables en actuacións individuais e que transmitamos á sociedade salcedense exemplaridade por parte dos membros desta corporación en todos os ámbitos que, como seres humanos, cometemos a veces erros e somos o reflexo dos salcedenses. Por lo tanto, ese é o meu desexo e a miña petición en nome do grupo maioritario desta corporación municipal. Bo Nadal a todos. Gracias. De Movemento Salceda. Pois sumarme ás palabras do compañeiro e portavoz do Partido Popular, Santi. Decembro sempre é un mes de reflexión, de análise, de pensar naquelo que foi ben durante o ano e daquelo que non foi tan ben. Seguimos estando en pandemia, seguimos vivindo situacións cas que nunca pensábamos atoparnos, pero bueno, eu creo que as cousas xuntos e xuntas, a veces discrepando máis, a veces discrepando menos, creo que se consiguen. En xeral, fixemos un bo traballo, dende a corporación aplicamos todo o noso coñecemento, todo o noso esforzo e toda a nosa xestión para facilitarlle un chisquiño máis a vida aos nosos veciños e veciñas, que é para o que nos escolleron, e porque estamos encomendados, non só o equipo de goberno, estou segura de que tamén a corporación, con acertos e con erros, e, bueno, o meu desexo para o ano 2022 é que pouquiño a pouco vayamos vivindo unha situación mellor, xa non digo de normalidade, porque esta normalidade a que temos creo que chegou para quedarse moito tempo, que todo vaya un pouquiño mellor, e todos aqueles proxectos que están pendentes de chegar, os que nos ocupan a nós como responsables deste goberno, pero tamén o que ocupan as outras administracións, vayan chegando, e que os que aquí representamos a veciñanza de Salceda teñamos claro de que as cousas se consiguen cando todos e todas remamos na mesma dirección, xuntos e xuntas, por un objetivo único que é mellorar a vida da nosa veciñanza. Bo Nadal, compañeiros, bo Nadal, compañeiras, e a todos os que nos escoitan e os que non nos escoitan tamén. Bo Nadal a todos. Portavoz do Partido Socialista, Rubén. Bueno, nada, sumarme tamén ás palabras de Santiago Rodríguez e Dolores Castiñeira. Xa está prácticamente todo dito, eu vou ser moito máis conciso, como sempre. Nada, desexarvos a todos os salcedenses un feliz Nadal e un próspero ano 2022, que todos sigamos aquí todo ben, que non suceda nada malo. Moitas gracias. Ben, pois eu co sonido que me caracteriza hoxe cada vez que lle dou o botón do micro, sumarme a palabra dos tres portavoces, decir simplemente que esperamos que quero poñerlle un pouquiño de espírito esperanzador a este ano que se vai a chegar ao 2022, espero que sexa así. Espero que, como decía a compañeira de Movemento Salceda, sigamos traballando da man e xuntos para conseguir eses proxectos moi importantes para Salceda e que está na nosa labor diaria conseguilos e facer esa labor que nos encomenda a veciñanza de traballar por e para Salceda. Eu creo que os acertos de toda esta corporación serán os acertos da veciñanza, co cal o desexo de que todo vai ben, de que a saúde, que é o máis importante, comencemos a ver un raio esperanzador na pandemia, pero espero sabemos que o entorno neste momento está complexo, pero temos que vivir tamén un pouquiño en aspecto positivo. Esperamos que sexa esperanzador ese ano que vai a entrar, ou polo menos manter un pouquiño ese espírito, dende logo sempre con sentidiño, como decía o compañeiro do Partido Popular, e pouco máis. Boas festas, co ano 2022 sexa cheo de acertos e bons proxectos para a nosa veciñanza, para Salceda.
Grazas, levantamos a sesión.